no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. O sector marisqueiro de Apé volveu a traballar nesta semana despois do peche da ría de Pontevedra debido á toxina. Quenes non puideron volver ao seu día a día son os polígonos bateiros do Mexillón afectados aínda por esta toxina. Últimamente os episodios de toxina están sendo moi amplios, moi largos. No sector bateiro é moito máis complicado co noso, suelen ser máis largos e mentre non hai un cambio de tempo, creo que vai estar así. Dende este sector propoñen facer analíticas máis curtas para que non afecte a toda a zona. O sea, non pretendemos para nada sacar produto do mar que este en malas condicións por episodios de toxina. Pero sí podíamos, ou propoñen, de facer as analíticas que fan de zonas un pouco máis cortas para que non afecte de maneira tan generalizada como está afectando. Non sei a posibilidad que hai aí, sempre hai problemas. Hai analíticas que son acompañantes de outras e afectan a outros recursos, pero esa é a queixa principal que temos. No que vai do 2017 xa levan varios peches debido á toxina. Non recordo ben, pero xa hubo 2 ou 3. O problema é cando son moi largos. E se coinciden con fechas de moita venta, de saída de produto, pois o sector que lle afecte, pois falle daño económico, porque están esperando moitas veces por esas fechas. A Semana Santa era importante, coa afluencia de xente que hubo por aquí, e non poder sacar mercancía, pois perjudica moito. Agora agardan que un cambio de tempo poida permitir volver ao traballo os polígonos do Mexillón da ría de Pontevedra. O peche da pesquería da Xarda na provincia da Coruña trae de cabeza a flota de artes menores. A espera do reconto que determine se xa se esgotou o cupo, as embarcacións vense obrigadas a devolver miles de kilos ao mar. Estamos tirando peixe ao mar, levamos todos os anos estes atrás, desde que se puxeron os TAS, que a nos meteronos aí, que non tiñan por que meternos, penso eu. Levamos reivindicando de que nós non collemos un peixe, cando chega, pois temos que tirar ao mar. A nosa economía non é para tirar peixe ao mar. Os mariñeiros viven esta situación con desesperación ao ter que desprenderse das capturas da especie que abundan nestas datas en augas galegas e que lles aseguraría un xornal diario, e tamén con medo ante as multas ás que se enfrontan. É un descorazamento total, pois a xente ben triste, ben cheo de medo. O outro día pararon os inspectores e levaron 40 caixas de peixe que era o que traíanos. Nós nunca llevamos a facer moito mal esta pescaría, porque como repetimos moitas veces a dicímolo, nós os peixes temos que quitar un por un camán. Nós non somos unha pesca industrial, somos unha pesca artesanal, daí ven a palabra, non? É para quitar 30 ou 40 caixas de peixe, como traíanos o outro día, nos falta todo o día. Temos que quitar o peixe un por un. Non somos unha pesca como pode ser un barco do Araste que bota todos os días 3 ou 4 mil caixas. E resulta que esa xente pois estaba pescando, que non me quero meter con outras pescarías, e nós que vivimos dunha caixa que traemos todos os días, pois temos que tirar ao mar, un ano, outro ano. Consideran insuficiente o cupo do 15% para a pesca accidental, posto que a flota artesanal non ocasiona ningún dano á pesquería. Nós, co tipo de artes que temos, tipo de malle, son vetas miños, que é o que traballa estes barquiños pequenos, nós non vamos a unha pesca, non vamos á xarda, ou sea, nós non vamos a verdade a pesca dirigida.
Hai barcos que se arman e van pescar directamente a eso. Nós non. Nós collemos a rede e, como todos os días do ano, tirámola a unha pescadilla, unha faneca, un salmonete, se ve unha caixa de xardas, temos que traer. E resulta que nos encontramos con isto, co inconveniente que ten que cando aparece este peixe, pois cando este peixe aparece polas nosas costas, entra todo xunto. Que fai? Este peixe dunha vez que che malla na rede, pois tirache a rede ao fondo, non colles outro tipo de peixe. O efecto que lle fai a pesca artesanal este tipo de peixe é nulo total, total. Encima de ser nulo total, estar vendo que outras pescarías, como as do Arraste, como as do Cerco, pescas industriales, xa, botan toneladas en terra, caixas e caixas, e nós veñenos das caixas e veñenos los quitar. Así mesmo entenden que a política de eliminación dos descartes cara a que camiña a Unión Europea non é coherente coa obriga de devolver as capturas ao mar. É contraproducente porque desde Europa están vendendo moito que queren quitar os descartes. As artes menores nunca tuveron descartes. Agora estamos tirando os peixes ao mar, estamos obrigando a facer descartes cando nunca os tuvemos, non? Casos desta situación que se ven repetindo nos últimos anos xa recorreron á Federación de Confrarías e ao Ministerio de Pesca, polo momento sen obter unha solución, polo que xa non saben a que porta chamar. Isto puxámoslo en conhecimento no Ministerio en Madrid, xa nos anteriores, co resultado mesmo que temos hoxe, puxámoslle en conhecimento a Federación de Confradías, tanto a gallega como a nacional, como a provincial, saben o problema que hai, non son capaces de facer nada, nin solucionar nada. Esta última vez a disculpa que dan é que do TAC que había, os que foron á pesca dirigida, os que fixeron a costera aí no Cantábrico, barcos que van, que montan os carreteros, van pescar o anzuelo, van á pesca dirigida directamente a iso. Pois que non pasaron a nota é que o 15% que quedaba para pesca accidental, como son estes barcos, que o consumiron eles tamén, que culpa temos nós? Os parquistas de Carril non percibirán o 2% de vendas en lonxa dos seus asociados, alo menos polo de agora. Unha situación que, tal e como sinalan diferentes medios locais, non foi moi ben asumida polo presidente da agrupación, José Luis Villanueva. A presidenta da xestora que está actualmente aos mandos da Confraría de Carril, María Jesús González, afirmou á Cámara desta casa que non se trata dunha retirada, senón dun embargo, ata que se aclaren certos aspectos do convenio asinado que non están claros. Los términos del convenio no se corresponden con lo que dice el decreto de cofradías de cómo tiene que estar un convenio de colaboración. Y al ver esa irregularidad por responsabilidad hacia la cofradía y por supuesto para que se hagan las cosas como Dios manda, nosotros tomamos la alternativa de retenerle ese pago hasta que haya nuevos miembros. Porque la cofradía de Carril, con 351 socios, donde 80 son marisqueo a pie, 25 o 27, bueno, non sei, a flote, luego hai naseiros e luego hai parquistas de outra agrupación e aparte hai parquistas que non pertenecen a nadie, ¿por qué desde la cofradía se mantiene una agrupación donde la mayoría de la gente no es socio de la cofradía? Villanueva recoñece noutros medios locais que esta medida responde a un intento de poñerlle a zancadilla e recorda que todas as agrupacións que conviven na confraría perciben ese 2% das vendas dos seus socios en lonxa. González recorda que o perciben todas aquelas que están englobadas no seo da confraría, non das que están fora. Que la agrupación de parquistas no está integrada en el seno de la cofradía. Yo creo que este problema no surgiría si la agrupación de parquistas, todos los parquistas estuvieran en una sola agrupación integrada en el seno de la cofradía. Pero claro, eso ya conlleva controles de todo tipo, unos estatutos como Dios manda, unas elecciones como Dios manda. Cabe sinalar que ao fin da edición desta información resultou imposible contactar co ex-patrón de Carril e actual presidente da agrupación de parquistas para coñecer a súa opinión sobre o tema. Pola súa parte, María Jesús González asegura, en canto ás declaracións de Villanueva de levar o tema aos tribunais, que espera tranquila esa denuncia, xa que dese xeito destaparíanse de maneira pública moitos temas que teñen que ver coa xestión da confraría carrilexa.
A pouco máis dun mes das eleccións para escoller novo equipo directivo, a polémica rodea a Confraría de Carril. Nas últimas semanas, o pósito está a ser noticia polas acusacións cruzadas entre a xestora e a súa presidenta, María Jesús González, e os partidarios do expatrón, José Luis Villanueva. Me gustaría que non houbera este tipo de críticas nos medios de comunicación, é un tema de organización interna da cofradía e teñen que saber resolver os problemas entre eles, non? Pero dudo de que a xestora non este facendo aquilo que ten que facer. Un sector da confraría acusara a xestora de realizar xestións e tomar decisións que non lle corresponderían á súa función. Pola súa banda, a conselleira do Mar respaldou o seu traballo, que está a ser supervisado polos técnicos da Xunta. Creo que están traballando de acordo ao que teñen establecido como comisión xestora. É unha situación que non é grata, pero que sí que está contemplado nas normas que regulan o funcionamento das cofradías que se poidan dar estes casos, e o único que desexo é que os socios da cofradía elixan unha boa organización e que aposten por seguir traballando, non? Eu creo que a comisión xestora está traballando ben e o único que espero é que as cousas se arreglen definitivamente na Confraría de Carril. As eleccións para escoller o novo equipo directivo da Confraría de Carril celebraránse o vindeiro 27 de maio. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Todo listo en Noia para o inicio das obras de rexeneración da zona portuaria que comezarán de forma inminente. A retirada dos residuos e dos lodos depositados no fondo, que permanecerán temporalmente nunha balsa de decantación, permitirá recuperar a navegabilidade na zona portuaria. O que se persigue con esta primeira actuación é o inicio da retirada dos fangos nesta superficie próxima ao muelle marqués e ao malecón, un dragado que suporía a retirada de unha profundidade aproximadamente de entre 1 metro e metro e medio dun material composto fundamentalmente por fango e lodo depositado ao longo dos últimos anos. Esta é unha actuación moi demandada, unha actuación que foi anunciada en reiteradas ocasións, pero que finalmente se vai a ver materializada en distintas fases, en distintas etapas, e que entendemos que para a Vila de Noia é fundamental. Fundamentalmente por dous aspectos. Por unha parte, intentar recuperar esa navegabilidade para pequenas embarcacións, que sería posible gracias a esa lámina de agua permanente de 1 metro, 1 metro e medio, e por outra banda, retirar un material que todo o mundo pode evidenciar que se trata fundamentalmente de restos de vasos, de distintos acúmulos producidos ao longo do tempo e tamén dos fangos e lodos depositados nesa zona. Aínda que o inicio desta actuación estaba previsto para o mes de decembro, o Concello recolleu a petición da Confraría de retrasala ata o peche da campaña marisqueira. Durante o desenvolvemento dos traballos, realizarase a toma de mostraxes e analíticas para constatar que as obras non poñen en risco as zonas produtivas. Mantivose unha reunión con representantes da cofradías a pasada semana. Está previsto manter unhas novas xuntanzas ca presencia da Dirección de Obra e con técnicos de Portos de Galicia para que lle expliquen polo miúdo en que consisten as actuacións. Pospúxose o inicio das mesmas, estaba prevista para o mes de decembro, a petición da cofradía onde se nos pedía que se intentase pospoñer ao remate da campaña marisqueira, e o que se pretende agora é con esta primeira actuación pois demostrar que cas barreiras anticontaminación e cas medidas de seguridade que se previstas, pois que non hai risco nin para os bancos marisqueiros. Vaise facer un control analítico dende o primeiro momento tamén nunha zona próxima aos bancos marisqueiros, unha vez que empece a remoción, para detectar e determinar que non está incidindo nin está influindo na calidade das augas. Esta primeira fase conta cun orzamento de preto de 300.000 euros e márcase nun plan plurianual presupostado en 3 millóns de euros a acometer en 3 exercicios, grazas ás achegas de Portos de Galicia e de Costas do Estado. Non piques, non peques.
Así se chama a nova aplicación móvil que vende lanzar a Consellería do Mar. Os seus usuarios disporán de información actualizada sobre vedas, talles mínimos e período óptimo de consumo de cada especie. Esta ferramenta consta de 53 fichas individuais dos principais recursos de peixe e marisco que se comercializan en Galicia. Unha vez descargada a aplicación permite consultala en calquera momento sen necesidade de ter conexión a internet. A app nace coa vocación de seguir incorporando novas especies, polo que os cidadáns poden realizar as súas achegas a través do enderezo electrónico cma@xunta.gal. Xa está dispoñible en galego e castelán, e nas próximas actualizacións editarase tamén unha versión en inglés. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.